Agora hai unha proposta de acordo de paz falaz, proposto por xenocidas, solo por xenocidas. Non podemos baixar a guardia, non podemos creernos as mentiras de unha persoa que xa, de dos gobernos xenocidas que xa mentiron en anteriores ocasións. Temos que seguir coa presión. É un acordo que se forzou por esta movilización mundial e que temos que garantir que se cumpla. E non van a ser os mesmos xenocidas e cómplices dos xenocidas os que o garantan, temos que ser nós. Por iso, despois desta flotilla haberá outra e entraremos por terra, mar e aire. Se chegamos a ser palestinas, seramos arrasadas. Eso sempre estaba aí na cabeza. Cada vez que nos pasaba algo decíamos, pero hai unha liña. E aínda así foi moi cruel e moi bestia e do peor exército do mundo que manexa a tortura como ninguén. O control do tempo teñen clarísimo, o control dos alimentos, poñerte ao límite hasta o momento en que ven que se te va a dar un parraque entonces te deixan meter á sombra, pero levan anos tendo un laboratorio de como torturar a xente e como levar ao límite os corpos e as cabezas, e se notaba.